Nos cruces e bocarrúas hai un home ben plantado, o señor garde de tráfico moi teso e uniformado. Leva casco, correaxe, bocamangas de charol, grandes botos de metal relucentes como o sol. Sempre firme, brazo alto, brazo baixo sinalando, os autos que están parados, os autos que van andando. O señor garde de tráfico ben bigotudo lixeiro, sempre facendo sinales no posto de sinaleiro. O señor garde de tráfico ten un silbato moi bon, fai andar os peatós e para a circulación.